máis de nós propios, non? E entón, nese sentido, o que apresento hoxe aquí é isto, un conxunto, en rigor é isto, non? O que apresento é un conxunto de conceitos, algúns xa elaborados, outros en unha fase moi incipiente de elaboración, e despois un mecanismo de medición dun deses conceitos, en concreto da sustentabilidade investigada. A idea é colocar fundamentalmente o que aparece atrás, o que aparece no capítulo objetivo, de colocar aí dentro para o debate. Como despois vamos ter un debate específico sobre responsabilidade de investigación en ciencias da cultura, pues colocar aquí algunhas ideas e algúns resultados sobre unha certa análise precaria do que nós somos, ¿no? A través de cuestionario. ¿Sí? Entón, o que farei será, pues, os objetivos que os acabo de presentar eses conceitos, o inquéritos dados, e despois, pues, moi brevemente, pues, discutir ou sintetizar estes resultados dese inquérito, na que xa aponto que non fai moito caso dos dados, o que interesa é o procedimento e testar se é un mecanismo útil para reflexionarnos sobre ese tipo de cuestións, sobre a sustentabilidade investigadora. Isto que nos interesa. Bon, en relación con conceitos, falo fundamentalmente de tres conceitos. O primeiro é responsabilidade social investigadora, elaborado por Elías en 2015, aí un texto. Outro sería resiliencia académica, que está colocada en 2016 nun coloquio de outono ou de primavera ou dunha estación cualquier en Braga, e outro é o que ficou pendente daquel coloquio, que é o de sustentabilidade investigadora, que aparecía ali apuntado, mas non aparecía definido. Isto non significa que o vaya a definir eu agora, as definicións que aparecen aquí ni sequera son fruto dunha noite de insomnia, son fruto de vontade de dormir, por tanto, están na fase en que están, non é? Mas si me parece interesante colocarlos aquí para que todos, entre todas, se procede, pues, darnos un xeitiño e quizás haya algo para o futuro. O primeiro conceito, como digo, elaborado por Elías, que significa fala desa responsabilidade investigadora, e di isto, a equipa de pesquisa como o Servizo Público Universitario se presentan dous desafíos tan importantes como complexos: a transferencia de resultados para a planificación e o traballo conxunto cos sectores afectados ou envolvidos, a comenzar polo conxunto social, que podemos denominar responsabilidade social investigadora, sen perder a independencia. A centralidade aquí está na comunicación, na divulgación, esa transferencia para as sociedades, en fin, e as posibilidades que aí aparecen. Lín a definición porque sei que hai xente que está longe e que ten dificultades para visualizar. Estas posibilidades teñen a ver con partillar eses resultados con sectores sociais que están potencialmente interesados naquelas cousas que nos facemos desde a academia, ¿no? E incluso na creación de espazos específicos de análise. Na rede, no ámbito do proxecto do Camiño de Santiago, en rigor dos impactos do Camiño de Santiago nas comunidades locais, pues, temos abordado en alguma medida esas questões, pues, cando nos xuntamos con asociacións veciñais, por exemplo, ¿no? Como presentamos os nosos traballos para escuitar tamén o que esas asociacións nos teñen que dicir. A questón da residencia académica, que así apuntada, como vos dicía, foi colocado tamén un pouco en passant, de pasaxe en Braga, nese coloquio, ten a ver con isto, con unha rede, con un grupo, nós, de Palabra, que está envolvido nese proceso de mudanza, de transición e de autorreflexividade, como refería antes, ¿no? E que nos entendemos a investigación como un servicio público, destinado ao ben común, e que, en fin, desenvolvemos prácticas viradas para a explicación, que queremos que sexa científica, que queremos que teña unha base empírica, ¿no? De fenómenos sociais relacionados coa cultura, e que coloca no centro dos intereses esa resiliencia académica. Que é a resiliencia académica? A resiliencia é unha palabra que agora está moito na moda, non é? Antes nos meus tempos, non sei, estes ainda son os meus tempos, non é? Era un conceito que, en fin, funcionaba en dinámica de materiais e funcionaba en psicología social e tal, mas, en fin, agora xa funciona toda parte, non? A resiliencia, esa capacidade de adaptación. Pois aplicado ese concepto de academia, pois a resiliencia académica pode ser esa capacidade que unha organización, que unha equipa ten de adaptar a natureza dos seus discursos a esas prácticas, ou estímulos, ou ameazas, ou posibilidades externos ao campo académico, co fin de contribuir para a tal sustentabilidade investigadora, e a continuidade e o benestar das comunidades en que se insere. Isto foi como foi definido. E aí vedes que aparece sustentabilidade investigadora sen definir. E insisto que non vai ser definida, mas, en fin, podemos arriscar alguna posible definición deste conceito de sustentabilidade investigadora, polas pesquisas que eu fixen, pois,
Google académico, ese tipo de cousas, pues, en inglés, en español, en portugués, non aparece o conceito como tal. Sustentabilidade social, hai varios tipos de sustentabilidade ou ecolóxica, mas este conceito non aparece. Algo así, algo como a propiedade de persoas ou de organizacións ou de comunidades que manteñen no tempo prácticas e procesos propios do traballo de investigación científica, sen ultrapasar en esa capacidade de carga, ¿no? Das persoas, das equipas ou das comunidades envolvidas, facendo un uso adecuado, equitativo, autoxerido de capitais ou recursos de varios tipo, tamén de tempo e tamén de tecnoloxías, minimizando consumos de bens ou de materiais que senón se sean renovables e contribuindo para o benestar, para a realización humana e social, tanto do persoal investigador como das comunidades que o acollen, ¿no? Que acollen a ese persoal investigador. Para quedar un xeitiño, mas en fin, é un parágrafo longo na lógica da escola en que nos formamos, ¿no? E agora podería olhar para ali e non vou facer. Bon, a posibilidade de que haxa un índice de medición desa sustentabilidade investigadora, un intuo que ten que ser medible a partir de variables cuantitativo-cualitativas e que foquen esas cuestións, os recursos, as tecnoloxías, as populacións envolvidas, como asunto, como axentes, intuo que debe andar por aí, mas insisto que habría que darlle un sitio. Coloco estes elementos, como decía, para debates. Aparece da capacidade de carga, en termos relativamente transparentes, entendo eu que terá que ver con algo así, como un umbral máximo de impactos negativos significativos xerados no ambiente que pode suportar unha persoa, unha organización, sen alterar as súas condicións de estabilidade, de cohesión e de continuidade. Esta estou máis satisfeito que da outra, porque é máis breve. Entendo que pode ser algo así. Pois con estes conceptos aí por trás, o día 15 de xaneiro enviei un inquérito para uns colegas da Rede Galabra en 18 persoas, 9 homes, 9 mulleres, distribuídos, como vedes, así, por esos países, de Galiza, tantos, Portugal, cuantos, Brasil, ¿no? Estes totais. O inquérito fechei o inquérito, digamos, no día 21, unha semana despois, e as respostas foron, non de 18, mas foron de 11 persoas, as quais quero agradecer tamén a súa colaboración, ou non, porque se non respondese tampouco estaría eu aquí, entón poupábamos este caso. Mas, en fin, hai un 62% de persoas que responderan ao inquérito, coas distribucións que aí aparecen, non? O peso da Galiza é maior que Brasil e en Portugal, tamén no conxunto da rede o peso das xentes da Galiza é maior, non? Digo isto tamén do 62% para indicar aquilo que apontaba no inicio, as cuestións dos dados hai que tomalas como orientativas ou nin sequera sobre iso, non? Porque non é o conxunto da comunidade envolvida na pesquisa, é apenas esta percentaxe que aí aponto, e en fin, e en función de se ese 62% de profesorado titular, pois non é o mesmo que a resposta son que ese 62% fose de profesorado con contratos de postdoc, de investigación. Isto ten a ver con iso. Insisto, para indicar que eses dados hai que verlos. O inquérito estaba estruturado en 5 blocos principais, un conxunto de 62 preguntas que focaban sobre o perfil e a orixe social da persoa inquirida, a situación laboral en que se encontraba, o uso do tempo, a parte máis complicada de medir, de cuantificar, etc. A propia productividade da equipa e a capacidade de captar recursos normalmente económicos, ¿no? Que esas equipas teñen, e tamén a satisfacción persoal, esta apreciación sobre a satisfacción persoal que as persoas teñen en relación con os resultados do traballo, con os impactos na comunidade local, con a distribución de tempos, incluso até con déficits detectados no propio traballo do investigador, etc. Isto un pouco a idea. No fin de cada bloco, como objetivo tamén era elaborar que ao final do proceso o inquérito fose muitísimo mellor que no inicio do proceso, pois no final de cada bloco había ese apartado para colocar suxestións, comentarios en relación coa estrutura e coa propio formato AT, obxectivos do inquérito. Deste inquérito saenos unha media de, vamos dizer, o galabro típico, homus galabro, que ven sendo un home, aí están as porcentaxes, xa non as leo, un home de 45 anos, que hai entre 28 e 56, de 45 anos, bilego, en cidade, en rural, se formado en vidas, de Redondela. Sí, na primeira parte salió. Na primeira parte salió, no resto xa non. Galego,
galego, estudos primarios do pai e da mãe, formado en liceos públicos, graduado no século XX, nese período, e doutorado no XXI. Somos unha equipa en transición, nese sentido, con unha trayectoria laboral fora da universidade, previa, digamos, ao traballo universitario, normalmente ligado ao ensino, en un 40%, en que, en fin, hai unha variación maior, non foron conserveiros, non? Que estos sector servizos tamén, me parece por aí, mas a ligazón ao ensino é forte, con persoas ou animais de estimación ao cargo e sen empregado doméstico. Isto ten a ver co asunto dos cuidados, co asunto da educación do tempo, con este tipo de elementos. Este mesmo Angus Galabus ten esta situación laboral en PDI laboral, isto é non funcionario, PDI laboral, con ligazón indefinida, repárese nisto, 72,7% son persoas que teñen ligazón indefinida coa universidade, e tamén iso que comentaba antes dese 62% que pode virar para un lado para outro, non ser o volumen xeral do universo, da rede. Bon, xa digo, con ligación indefinida a unha única universidade a tempo inteiro, desde o século XXI, desde aquí, no 54% comeza en 2003, con 3-4 contratos diferentes, a medida de 3-4 contratos diferentes, repara que hai xente que só ten un contrato e hai xente que acumula 12 contratos, a media esa, que acabo de contar, con alguna pasaxe por o desemprego, con carga docente igual ou superior a 240 horas, a maioría son contratos docentes, non contratos investigadores, que hai unha carga de docente relativamente elevada, para que foi interino é baixa, que recebe 2 ou entre 3 e máis de 4 salarios mínimos, de 3 a máis de 4 salarios mínimos é 50% das respostas, e que recebe en 14 pagamentos ao ano. Relativamente ben pagado. En canto ao uso do tempo, estas medias, que nos dan? Bom, danos que a xornada laboral habitual das persoas non é de 8 horas, senón que de entre 8 e 10 horas, esta é a media que dá. Supoño que se un crédito se pasa mañá ou se pasa despois de mañá, o resultado non para de 10 a 12 ou máis, non é? Mas, en fin, nesta conxuntura, os resultados son estes, unha xornada laboral deste tipo, de entre 8 e 10 horas, que traballan nas ferias frecuentemente, que traballan nos fins de semana frecuentemente, esta é a idea, e que durme relativamente pouco. Que traballa máis do que durme. 7 horas por volta de. En canto a distribución do tempo do traballo, está feita por vedes eses dos gráficos, hai unha diferenza entre a distribución do tempo do traballo e a distribución do tempo de lacer. Vede as conclusións, digamos, están no final, non? Entón, pouco así explicacións para que o efecto sorpresa se manteña por menos até final da comunicación. É relativamente fraccionado, e vede que, por exemplo, a investigación e a docencia están como moi distribuídas, non? Son os dous elementos en que os tempos aparecen como máis diferentes, máis desequilibrados, tamén se queredes en relación cos varios axentes. No caso de hacer, exactamente o mesmo, vede como a xestón doméstica ou o lacer ocupa ese 10% da vida das persoas, por exemplo. Estes son os resultados. En canto a productividade, coloquei dous elementos, un é a productividade en materiais científicos, artigos, capítulos, libros, comunicacións en congresos, produción académica, digamos, e outra a fase de orientación, a parte de orientación. En canto a produción en artigos, esta que aparece aí, hai moita comunicación en congreso, isto é un histórico no grupo, hai moita produción ligada a comunicación en congresos internacionais, non é? Depois hai algúns artigos, algúns libros, e como eses capítulos, en algúns casos eses capítulos tamén son libros de actas, digamos, son resultados de congreso. E as orientacións en 2018, ese doutoramento, 11 teses de mestrado, 4 TFGs, aquí tamén hai bastante desequilibrio entre os axentes, non é igual, vou facer un spoiler, non é igual traballar na Facultade de Económicas da USC, que aí orientas moita cousa que traballar noutras facultades. Tamén depende das dinámicas dos propios centros, un grupo así tan distribuído. E hai unha previsión tamén para 2019, que xa, como vedes, orientacións previstas, hai produción que foi feita e que xa está pendente de ser publicada, que hai. Lembrade que vos dicía de autocoñecimento, o obxectivo deste tipo de traballos.
A xente do grupo é relativa da rede, ten unha satisfacción profesional notable, como vedes, entre 7 e 8 globalmente as persoas están satisfeitas co seu métier, co seu labor de traballo e co seu labor profesional, máis cos procesos do que cos resultados, mas en fin, acontece, non é? Se pode acontecer, mas entonces aí esa gráfica que os explica. E xa contra o final do inquérito facíanse algunhas preguntas, colocábamos algunhas questões en relación con como visualizábamos o noso impacto na comunidade local, se consideramos que era positivo, negativo, non? Bom, neste caso, a inmensa maioría das persoas entenden que o impacto, que o seu traballo impacta na comunidade dunha maneira positiva, que hai algún que colocou irrelevante, mas en fin, en xeral, ese 63,6% de 11 respostas que colocan esta questón, e que eses impactos positivos na comunidade descansan en grande medida tamén de 4 a 5, na investigación, e na docencia, que ten un peso tamén importante nesa percepción do impacto na comunidade. Antes preguntábamos polo tempo real, agora preguntamos polo tempo ideal. Bueno, a que dedicarías o teu tempo se foses dono dele? Basicamente vedes que en canto o traballo, os tempos de traballo, as persoas queren xestionar menos, queren ter menos xestón, ter menos docencia e dedicarse máis a investigación, basicamente, a investigación e tamén a propia formación. En canto xa os tempos de lecer, aí xa eu destacaría neste caso a necesidade de asociacionismo, tamén dá un perfil activista, como chamar antes do activismo, ese perfil, a necesidade de maior asociativismo, a questão dos cuidados, do lacer, incluso de facer desporto, cuidar tamén o corpo, non está. En síntese, se predicamos co exemplo, en síntese, a questão é síntese, sobre os conceitos. Os conceitos hai que presentados, son conscientes, unha primeira aproximación, antes hai que dar un xeitiño, que creo que fan falta, é necesaria unha maior reflexividade, un maior debate sobre esos conceptos, nomeadamente sobre a investigación, a sustentabilidade investigadora, e para iso temos para iso para máis cousas, temos o debate despois que se for oportuno podemos comentar. En canto as ferramentas, eu creo que o inquérito é un bon medio, tamén non se me ocurre outro para poder atingir este tipo de información, chegar a coñecernos, ou polo menos a reflexionar sobre estas questões. Tamén é verdade que, en fin, hai que revisar tamén porque verificamos que algunhas questões non son productivas, a questón dos déficits, tal como foi colocada, non é productiva, colocar a xornada como un día, non procede, pensar en colocar mellor a semana, por exemplo, unha marxe maior, este tipo de questões foron moi anotadas. Tamén creo que a información que se retira é tremendamente útil, moi útil, e pode ser explorada de maneira relacional, análises de cruzamentos entre xénero, idade e cuidados, por exemplo, poden colocar ideas importantes para o debate. Non son aquí exploradas porque con ese 62% non daba para explorar. E, en fin, e as suxestións que colocaron estas 11 persoas que les pasamos o inquérito, que responderon, son tremendamente valiosas para mellorar ese inquérito. E xa sobre os dados, insisto, relativicemos o asunto dos dados, porque son como son, mas sí sintetizaría chamaría a atención para estas questões. En canto ao perfil, somos unha rede xoven, de xuventude, agora focada, a ver onde decides ollar, porque pode haber problemas. Xoven relativamente estable, lembrada que el 72,2% de relación estable na universidade, con certa estabilidade laboral, que equilibra bastante ben a docencia e a investigación, o tempo dedicado a unha cousa e a outra, estas dúas facetas. Ahora que sí que ten unha desigualdade salarial bastante rechamante, esa desigualdade nos ordenados, nos salarios, bastante rechamante. En canto aos tempos, a duración da xornada laboral, onde la vai, aquí das 37 horas, agora na USC creo que son 35 horas, onde la vai, semanais, estamos en 8, 10, eu creo que é unha estimación a baixa. Logo hai tamén unha certa irregularidade entre investigación e docencia, hai moita xente que dedica moito tempo a investigación e bastante menos a docencia, e o contrario, tamén depende do tipo de contrato que ten cada un. E o que si hai moi pouco tempo para a formación e unha necesidade
está para a autoformación, a necesidade que está presente. En canto a productividade tamén hai moito desequilibrio, hai axentes que acumulan moita produción e hai moitos axentes ligados á rede que non acumulan información. Tamén hai que entendelo, produción. Tamén hai que entendelo, en fin, porque hai persoas que están nunha fase de levantar corpus, de traballar na súa base de dados para que despois saian traballos nese sentido, non? Que fai unha tese de doutoramento non vai estar producindo todos os anos, non? E despois, en canto a satisfacción, como apuntaba antes, é unha satisfacción notable, hai unha consciencia relativamente forte desa utilidade social e do impacto da docencia e da investigación, nomeadamente, pois, nas populacións locais. Incluso hai unha satisfacción coa distribución do tempo do traballo, con estes apuntamentos que facía de, eu quero dedicar menos á docencia para dedicar un pouco máis a menos a docencia e xestón para dedicar un pouco máis a investigación e até a orientación, a orientación do traballo. E sobre todo hai, non creo que nos sorprenda moito desexo, moita necesidade de dedicar máis tempo a ocio, o lazer, o desporto, a descansar, os cuidados, que con unha xornada laboral de 8 horas, redúcese. Isto era basicamente o que eu buscaría